Poesía de posguerra. A xeración das festas minervais. A xeración das festas minervais está composta por unha serie de autores e autoras da poesía da literatura galega do século XX. Son persoas que naceron entre os anos 1930 e 1940 e que comenzaron a súa actividade literaria nos anos 1950. Todos eles levaron a cabo unha profunda renovación da literatura galega da época e comparten unha serie de características comuns. Nos anos universitarios participaron en acontecementos como as festas minervais, concursos literarios organizados pola Universidade de Santiago nos que se premiaban as obras narrativas e poéticas escritas en galego. Tamén escriben o xornal La Noche. Son escritores monolingües en galego. Senten grande interese pola cultura europea da época e toman conciencia crítica coa realidade española da época. Conscientes da falta de liberdade que hai na España do momento a causa da ditadura franquista, manteñen un activo compromiso político e moitos deles teñen un papel relevante na aparición do nacionalismo marxista. A xeración dos 50 protagonizou unha fonda renovación temática e formal, se ben cada un dos seus membros seguiu unha trayectoria poética propia. Hai dúas épocas que marcaron dúas tendencias ben diferenciadas. Por un lado, a poesía dos 50, na que se aprecia unha profunda influencia da ideas existencialistas e do absurdo. Trátase, por tanto, dunha poesía de desarraigo e angustia, que recibe o nome de Escola de Tebra. Por outra banda, na década dos 60, pola contra, esta poesía evolucionou cara a unha poesía social e denunciadora de falta de liberdade. Os máis destacados escritores desta xeración son Xosé Luis Méndez Ferrín, Uxío Noboneira, Manuel María, Xoana Torres, Antón Áviles de Taramancos, Arcadio López Casanova, Bernardino Graña, Salvador García Bodaño e Xosé Luis Franco Grande. Manuel María. Manuel María Fernández Teixeiro, nado en Outeiro de Rei o 6 de outubro de 1929 e finado na Coruña o 8 de setembro de 2004, foi un poeta, narrador, dramaturgo e académico da lingua galega destacado polo seu carácter combativo e máis polo seu compromiso político. Dedícaselle o Día das Letras Galegas de 2016. Trayectoria. Manuel María, fillo de dous labregos acomodados, Antonio Fernández Núñez, que foi alcalde de Outeiro de Rei, e Pastora Teixeiro Casanova, da parroquia de San Samede dos Anxos, Lugo, estudou as primeiras letras na súa vila co mestre Domingo Cabana en Rábade, con Bautista Núñez Varela, quen o iniciou na literatura galega da man das antoloxías de Uxío Carré Aldao e Álvaro das Casas. Completou as súas lecturas iniciais cos libros do seu pai e do seu tío, o sacerdote Xosé Fernández, párroco de San Froilán. En 1942 trasladouse a Lugo para estudar o bacharelato nos moristas, grazas a que o seu tío fixo cargo dos custos. Alí foi alumno de Lázaro Monteiro. Nos veráns ía en xullo co crétego até Cespón, Boiro, para axudalo como San Cristián e alí coñeceu as irmáns de Castelao. O mes de agosto pasaba na casa familiar, onde coñeceu o xornaleiro Manuel de Paderna que lle aprendeu a compoñer versos. O 20 de marzo de 1949 deu a súa primeira conferencia ao falar sobre Juan Ramón Jiménez no Círculo das Artes. Manuel María é autor dunha obra extensísima, moi variada formal e tematicamente, que non se reduce só ao xénero poético. Como poeta, tras unha inicial etapa existencialista, foi cofundador da Escola de Tebra. Dá paso ao paisaxismo, da súa terra xa nativa, e sobre todo a poesía social, da que é o principal cultivador na súa xeración. A súa poesía ten un notable contido ideolóxico e nela amosa o seu compromiso nacionalista. Denuncia o colonialismo que padece Galicia, defende o galego das agresións que sofre, e, en definitiva, unha poesía de denuncia e reivindicación. Entre os temas dos seus poemas destacan o amor, a arte, o propio compromiso político, a denuncia de eivas, a etnografía, a física, a historia, a inmaterialidade, a mitoloxía, o mundo animal, a palabra poética, o paso do tempo, a religión, a sociedade, a lingua, os traballos agrarios, o urbanismo, a xeografía, etc. Entre os seus numerosos títulos destacan Muñeiro de Brétemas, Morrendo a cada intre, Terra Chá, Documentos personales, Poemas para construir unha patria, A primavera de Venus,
poemas para decirlle a dúas lagoas. Uxío Novoneira. Uxío Novoneira nado como Eugenio Novoneira en Parada, Seoane do Courel, no concello de Folgoso do Courel, o 19 de xaneiro de 1930 e finado en Santiago de Compostela o 30 de outubro de 1999, foi un poeta e escritor galego. Sendo fillo dunha familia de labregos, o Courel foi o principal referente físico para os seus versos, considerados dos mellores no tocante á paisaxística, dentro da literatura galega. Dedicouse aos Días das Letras Galegas de 2010. Traxectoria. Orixe e formación. Os seus pais foron Xosé Novo Pérez, labrego podente, e Manuela Neira Bello, que tiveron 3 fillos, Xosé, morto en 1936, Elisa e o propio Uxío. Estudou o bacharelato en Lugo, dende 1942 a 1948, e obtivo o título de bacharel en 1951. Trataba a amizade con Manuel María en 1945 e con María Mariño Carou en 1947. Tamén coñeceu en Lugo a Luís Pimentel. En 1948 matriculouse por libre na Facultade de Filosofía e Letras en Madrid, onde comezou a escribir poemas en castelán, como os publicados na revista universitaria Bengola. Coñeceu alí a Xesús Alonso Monteiro, quen conservou o que di ser o seu primeiro libro de poemas, Abrojos, poemas cortos, inédito ata que no 2002 Alonso Monteiro publicou 9 dos seus poemas. Nestes anos de estudiante consagrouse intensamente á lectura de poesía dos máis diversos autores e adquiriu certa sona como recitador de poemas. Dos anos 1950 ao ano 1951 datan as coleccións de poemas tituladas Poemas de Dios e Courel, de onde saíron os eidos. Luz Pozo Garza publicará no ano 2000 na revista Clave Orión algún destes poemas. En 1952 fixo o servizo militar en Parga, primeiro en Santiago de Compostela despois, e recupera o contacto con Manuel María, xa que publicará Muñeiro de Brétemas. A finais dese mesmo ano comezou a escribir os poemas que darían lugar aos eidos. Nesta época en Santiago coñeceu e tratou a Maside Piñeiro e Oteiro Pedralle, aos que se lle debe a decisión adoptada nese mesmo ano de 1952 de escribir en galego, lingua que xa non deixaría nunca. Década dos 50. En 1953 enfermou de peluresia e recluíse no Courel, onde permaneceu ata 1962, salvo breves viaxes a Santiago, Lugo, Madrid, etc. Foi durante esta estancia no Courel cando coincidiu con María Mariño, coa que estableceu unha longa relación literaria. En 1955 publicou Os Eidos, con poemas escritos entre 1952 e 1953. Trátase dun poemario co que comeza un ciclo poético que continuará durante moitos anos, con novos poemas, Os Eidos 2, 1974, e modificacións nos primeiros. O libro foi prolongado por Ramón Piñeiro, que define como voz de terra e destaca o lirismo telúrico do poeta. O mesmo Piñeiro recolle na lapela do libro o feito de que Uxío estaba traballando daquela noutro libro de poemas, o libro das cantigas, e outra obra de teatro, A noite é máis que unha pecha de escuridade, que nunca se chegaron a publicar. A publicación dos Eidos veu confirmar definitivamente a sona que por entón xa estaba conseguindo Novoneira. A prensa da época xa recollera diversas opinións laudatorias da súa poesía, da pluma de Outeiro Pedrallo ou do Isidro Millán, corroboradas posteriormente por Fole, Borbó ou Franco Grande, en diversos medios entre 1959 e 1962. No mesmo ano de 1955 comenzou a publicar poesías en diarios e revistas como Vida Gallega, onde publicaría un total de 15 poemas ata 1961, A Turuxo, Follas Secas, Luces de Galiza, Nordés, Olisbos, Dorna, Ronsel e outros moitos, igualmente incluído por vez primeira nunha antoloxía poética galega, editada por Fernández del Riego. En 1959 aparecería de novo outra antoloxía e posteriormente en moitas outras. O 22 de febreiro de 1957 interveu no chamado Homenaje a la Poesía Gallega, celebrado en Santiago xunto a prestixiosos firmas de literatura gallega e galeguista. El mesmo cualificou o acto como o primeiro que hubo na Compostela da posguerra, e a súa participación consistiu nun recital de poesía medieval. A impresión que causou Novoneira quedou reflectida
en la noche con esta opinión de Borbó. Si a alguien se le puede llamar trovador en este tiempo gallego es Noboneira, trovador de sus propias trovas, serguel de los demás, juglar bajado del courel de las ciudades. Da súa obra poética destacan Os Eidos, Elexías do Courel e outros poemas, poemas caligráficos, Os Eidos, Libro do Courel, Muller para lonxe, do Courel a Compostela, Tempo de Elexía, poemas da doada certeza e este brillo premido entre as pálpebras. Xoana Torres. Trayectoria. Viviu a súa infancia e mocidade en Ferrol, cidade a que se mantén efectivamente vinculada na que foi alumna de Ricardo Carballo Caleiro. Foi tamén nesta cidade onde entrou en contacto co mundo do teatro e da radio. En Radio Ferrol dirixe en 1956 o seu primeiro programa destinado ás mulleres, Teresa. Dende os primeiros textos editados foi unha escritora monolingüe en galego. Estudou Filosofía e Letras na Universidade de Santiago de Compostela, onde se relacionou con María Auz, Ángel Leira e Xosé Luis Franco Grande. Nesta época recibe o primeiro premio da poesía da Asociación de Prensa de Vigo. Filla e esposa de mariñeiro, viaxou por mar e gran parte do mundo e dende hai moitos anos reside en Vigo, onde chegou a dirixir o primeiro espazo cultural de radio integramente en galego, Raíz e Tempo, en La Voz de Vigo, e onde desenvolve a acción da súa única novela, Adiós María. Poetisa, narradora e dramaturga, Xoana Torres é unha referencia obrigada na historia da literatura galega da segunda metade do século XX. Forma parte daqueles xeracións de escritores que, comprometidos coas linguas nos difíciles anos da dictadura franquista, contribuíron á normalización da literatura galega tocando todos os xéneros. A proposta de Xosé Luis Méndez Ferrín e Salvador García Bodaño ingresou na Real Academia Galega o 27 de outubro de 2001. Obra. O seu labor como escritora comeza en revistas como A Turuxo, 1953, Vida Galega, Viveiros, 1962 e Grial, 1963. Como poetisa está integrada na xeración das festas minervais. Como escritora dramática no grupo de Enlace. Como narradora, os críticos discuten se a súa novela Adiós María forma parte ou non da nova narrativa, concluíndose que con esta obra se adscribe a este movimento renovador. No ano da súa publicación gaña o Premio Galicia do Centro Galego de Bos Aires e co seu ensaio sobre San Andrés de Lonxe o Premio de Etnografía da Reputación da Coruña. En 1972 outórgaselle o Premio Padrón de Ouro para a labor cultural e de beneficio en Galicia. En 1981 recibe o Premio da Crítica Española e a Xunta de Galicia entregalle en 1992 o Premio á Creación Femenina. Canto ao teatro, relaciónase co grupo Teatro Estudio, para o que facían decorados os pintores Barros Pardo e Segura Torella, escribindo dúas obras, unha das cales, Un hotel de primeira sobre o río, consegue o Premio Castelao de Teatro Galego en 1966. Deixando a un lado as etiquetaxes da crítica, a obra de Xoana Torres é dunha calidade indiscutible, calidade recoñecida co Premio da Crítica en 1980 polo poemario Estacións ao mar. Da súa obra poética destacan Do Sulcro, 1957, Estacións ao mar, 1980, Tempo de Ría, 1992, Ferrol, Corazón de Navío, 2001. Bernardino Graña. Naceu en Cangas, en 1932. Estudou Filosofía e Letras en Santiago, Salamanca e Madrid. Nesta última cidade, entrou en relación co grupo Brais Pinto e publicou o seu primeiro poemario. Exerceu a docencia en varias cidades, ata o seu regreso a Cangas, onde vive na actualidade. Trayectoria. Foi catedrático de Lingua e Literatura na educación secundaria en diversos destinos, entre eles Onda, Reus, Guadix, Zaragoza, Padrón, Sarria e Cangas, até a súa xubilación en 1991. En 1958 participa na creación do grupo Brais Pinto, en Madrid, e foi impulsor e primeiro presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega, entidade da que foi nomeado socio de honra no 1996. O 12 de xuño de 2010 entrou a formar parte da Real Academia Galega. É autor dunha ampla obra que abrangue poesía,
teatro e narrativa, pero destaca principalmente como poeta. Na súa poesía hai dous grandes temas, a natureza e o amor. Os seus libros Profecía do mar e Non vexo Vigo nin Cangas valéronlle o cualificativo de poeta do mar, porque trata do mar e da vida mariñeira. Tamén emprega termos mariñeiros e xiros idiomáticos da lingua viva de Cangas. Obras. Poesía. Poema do home que quiso vivir, 1958. Profecía do mar, 1966. Non vexo Vigo nin Cangas, 1975. Se o noso amor e os peixes, 1980. Cima do voar tolo, 1984. Himno verde, 1992. Ardentía, obra poética completa, 1995. Luz de novembro, 1997. Sen sombra e sen amor, 2004. Ascendede ás almeradas, 2008. Ser auga, darse en auga, 2011. Xosé Antón Avilés Vinagre, coñecido como Avilés de Tarramancos. Nacido en Noia o 6 de abril de 1935 e falecido na Coruña o 23 de marzo de 1992. Trayectoria. O seu pai era Severario Avilés, mariñeiro, e a súa nai Manuela Vinagre, labrega, que tiveron outros 3 fillos antes de nacer Antón. Fixo bacharelato de Noia, e xa aos 15 anos publica o seu primeiro poema, en galego, na revista local Tapa, editada por Manuel Fabreiro Gómez. Chegou a Coruña para facer estudos de náutica. Alí foi decisiva a súa amizade con Urbano Lugris, Xoán Casal e Reimundo Patiño, que influíron na súa concepción de Galicia e na súa ideoloxía. Neste tempo colaborou en revistas literarias como A Turuxo, de Garamelo, e o poemario que enviou ao concurso literario organizado por Brais Pinto. Pequeno canto para un peito joven, que quedou inédito ata 1982. Participou na estrea da obra teatral de Álvaro Cunqueiro, O incerto señor Don Hamlet, príncipe de Dinamarca. En 1961 emigrou a Colombia. Alí permaneceu ata 1980, primeiro na selva amazónica e máis adiante na embaixada brasileña en Bogotá. Alí coñeceu a que se converteu na súa muller en 1970 e a Manuel Arce Valladares, embaixador de Guatemala, de orixe galega. Unha vez finalizado o contrato coa embaixada, iniciou unha serie de traballos sen moito éxito ata que conseguiu un traballo como distribuidor de libros en Cali. O 15 de agosto de 1980 regresou a Noia, rexentou unha taberna a tasca típica na que organizou recitais poéticos e dende a que organizou a Sociedade Cultural Catavento. Presidiu a Asociación de Escritores en Lingua Galega, 1986, entidade pola que foi nomeado socio de honra en 1995, e foi elexido concelleiro en Noia polo BNK, polo que ocupou o posto de concelleiro de Cultura, 1977-1991. Morreu dun cancro. Obras. Poesía. As moradías do vento, 1955. A frauta e o garamelo, 1956. O tempo no espello, 1972. Cantos caucanos, 1975. As torres no ar, 1989. Última fuxida a Arar, 1992. Xosé Luís Méndez Ferrín, nacido en Ourense o 7 de agosto de 1938, é un político e escritor galego, amplamente recoñecido como un dos referentes da literatura galega contemporánea. Foi membro da Real Academia desde o 30 de setembro do 2000 e presidente da mesma dende o 23 de xaneiro de 2010 até o 25 de febreiro de 2013, cando dimitiu como presidente. Trayectoria. Na súa infancia reside en Ourense, con estancias en Vilanova dos Infantes. Na cidade de Ourense fai o primeiro curso de bacharelato e trasládase despois, 1949, coa súa familia a Pontevedra,
onde remata os estudos de grao medio. Na Pontevedra dos anos 50 vai tomando conciencia da realidade lingüística e cultural e do papel que o galeguismo de preguerra, coa silenciada figura de Castelao ao fondo, desempeñará a reconstrucción nacional. Alí formouse na biblioteca de Andrés e Xesús Morais. Publicou os seus primeiros textos na revista Litoral co pseudónimo de Laín Feixóu. En 1955, ele e a súa familia trasladas a Vigo. Neste momento, comeza a estudiar Filosofía e Letras na Universidade de Santiago de Compostela. Alí, toma contacto co galeguismo cultural nucleado na editorial Galaxia, en torno á figura de Ramón Piñeiro, pero non tarda en reclamar unha nova articulación da oposición política ao franquismo e do propio nacionalismo, o que provocará a súa expulsión, xunto con outros mozos do Consello da Mocedade. En 1956 foi primeiro premio de poesía nas Festas Minerveis de Santiago. En 1957 vai a Madrid, onde 3 anos despois licenciase en Filoloxía Románica. Nesta cidade mantén estreito contacto cos focos galeguistas e de esquerda alí localizados. Así, en 1958 créase o grupo Brais Pinto, constituído en torno á editorial do mesmo nome. En 1961 segue un curso de cultura inglesa na Universidade de Oxford. Entre os anos 1963 e 1965 realiza diversas viaxes por Europa. Tras facer o servizo militar en Canarias, pasa 2 anos, 1968 e 1964, en Lugo, exercendo de profesor no Colexio Fingoi, ata que en 1965 obtén a cátedra de Lingua e Literatura Española do Instituto Santa Irene de Vigo, instalándose finalmente nesa cidade. Debido á súa actividade política, foi procesado en 3 ocasións. A última, cando xa estaban en vigor as institucións democráticas españolas, sufrindo torturas e varios ingresos no cárcere. Durante a súa estancia no penal de El Dueso, Cantabria, escribiu Retorno a Tanguén. Recentemente xubilou e retirouse do seu postor de profesor de literatura no Instituto Santa Irene. Tamén é columnista no xornal Faro de Vigo e dirixe a revista de pensamento crítico A Trave de Ouro, que ten marcado de xeito notável na última década o devir da nosa cultura coa difusión de problemas e investigacións sobre cuestións diversas con aproximacións interdisciplinares e baixo unha dupla perspectiva nacional e universal. Ferrín é membro da Real Academia Galega e doutor honoris causa pola Universidade de Vigo e doutor de Filoloxía. Xosé Luís Méndez Ferrín foi proposto o Premio Nobel de Literatura no ano 1999 pola Asociación de Escritores en Lingua Galega e vai ser proposto outra vez en breve. Foi galardonado con moitos premios como o Premio da Crítica, Premio da Crítica Española, Premio da Crítica de Galicia, Premio Losada Diéguez ou o Premio Eixo Atlántico. No 2008 recibiu o Premio Nacional de Literatura, que integra os Premios Nacionais da Cultura Galega. Actividade política. Xa en 1958 forma parte do grupo plástico literario Brais Pinto, de tendencia nacionalista e moi influído pola estética Beat. Vida persoal. En 1962 casou con María Xosé Queizán e tiveron unha filla e un fillo, Cristal, 1964, e Roy. En 1973 casou coa profesora e sindicalista Moncha Fuentes e foron pais da poeta Oriana Méndez. Obras publicadas. Poesía. Voce na néboa, 1957. Antoloxía popular, 1972. Sirventes pola destrucción de Occitania, 1965. Con pólvora e magnolias, 1976. Poesía enteira de Heriberto Benz, 1980. O fin dun canto, 1982. Erótica, 1992. Estirpe, 1994. O outro, 2002. Contra Maquieiro, 2005. Era na selva de Els, 2005. Poesía fundamental, 1976-2005, en 2011.